Que non se me escoitaba, creo. Benvidos e benvidas a outra conversa máis de Orgullo Galego. Unha conversa que, bueno, é xa posiblemente a última deste mes de agosto. Unha conversa que, bueno, en principio facemos ese xeito extraordinario porque non tiñamos pensado facer este mes, pero entendendo que agora ven o 12 de agosto, era moi interesante tocar tamén a figura de Moncho Reboiras, non? Como sabedes, esta é unha conversa que se atopa enmarcada pois, nese ciclo de charlas que levamos facendo xa nos últimos 3 anos, con máis de 115 conversas con distintas temáticas e que podedes ver tanto na canle de YouTube do Orgullo Galego como tamén en formato podcast no iVoox e no Spotify, non? De feito, esta conversa quedará subida mañá, en principio xa a primeira hora, para que poidades escoitar e ademais daremos difusión este xa nas redes sociais porque, bueno, entendendo que vindeiro luns e xa 12 de agosto, pois que totalmente de actualidade, non? Entón, hoxe, como sabedes, temos de convidado a Alberto Mera, que é xornalista, subdirector de Nosiario e director de longametraxes como longametraxes documentais como Reboiras, Acción e Corazón do ano 2020 que precisamente os tocaremos tamén, Lume Novo ou Clamor da Terra e das curtas Meirás ou Poetas o Inmediato. E con el vamos falar pois sobre esta figura, non, que representa Moncho Reboiras e tamén un pouco pois como abordaron a súa figura non neste filme documental. Entón, vamos a darlle paso dicir tamén que se tedes algunha pregunta, como sempre, podedes deixala polo chat. Moi boas. Moi boas. Que tal? Que tal? Bueno, darche en primeiro lugar a benvida e tamén, como pregunto sempre, non sei se é a tua primeira vez en Twitch ou non. Sí, estreno en Twitch e moitas grazas a ti vos e ao Orgullo Galego por abordar a figura de Reboiras e por convidarme a min. Grazas.
Nada, bueno, como 90% das persoas que veñen sempre convidadas a Twitch, que é a súa primeira vez, eh, pero bueno, esperemos que sexa a primeira tamén de moitas, que hai moitas cousas que tocar, non? Pero hoxe sí que é certo que quería tocar esta figura, non? Que Reboiras, porque, e falaremos agora deso, non? Levamos, digamos, divulgando, non, dende diferentes espazos moitos anos, pero creo que aínda hai moito por coñecer e creo que a sociedade galega aínda ten pendente tamén moito coñecer de Moncho Reboiras, non? E un pouco entendo que para iso naceu, que co que vamos a comezar, non? Ese filme documental que é Moncho Reboiras, Acción e Corazón, non? E aí sí que quería preguntarche un pouco eso, como foron os inicios ese proxecto, non? Cando naceu a idea, como, bueno, como xurdiu levar adiante pois un filme destas características, non? Sí, aí dicir, a primeira chega en profundidade a figura de Reboiras, digamos, de ler e de adentrarme na súa vida foi en 2009, cun libro que editara a Fundación Bautista Álvarez de Estudos Nacionalistas, Moncho Reboiras e o nacionalismo galego nos anos 70, onde aí persoas, algunhas persoas que coñeceron de primeira man e outras que tamén estiveron implicadas naqueles anos políticamente, pois describían non só a figura de Moncho Reboiras, senón tamén aquela Galiza dos anos 70 e o movemento nacionalista que estaba eclosionando, non? En todas as frontes cultural, sindical, veciñal, política. En ese libro contábanse historias que máis alá das que eran máis accesíveis, non? Das que eran máis doado coñecer, pois a través de conferencias ou a través de algunhas cuestións que xa estaban publicadas, pero realmente aí foi onde eu, e creo que moitos da miña xeración, moi posteriores a Reboiras, pois puidemos coñecer historias que realmente, pois, dunha valentía inmensa, dunha grande destreza, dunha grande dedicación desta xeración polas liberdades, por Galiza, sorprendeme as fazañas que se relataban en primeira persoa de quen o viviu. E eu naquel momento xa lembro, aparte era, pois, conseguín ese libro en agosto, nunha das homenaxes do 12 de agosto a Moncho Reboiras daquel ano, lembro que ese libro pois non me durou nin, creo que o rematei nun día ou día e medio, e sempre tive a idea de todo o que ali se detallaba, todo o que ali se relataba, era, digamos, tiña que levarse ao audiovisual, non? Precisamente porque considero que é unha das formas que mellor poden achegar pois biografías, non? Ao gran público. E aí foi onde xurdiu a idea que, pois, case 11 anos despois, pois tiven o que foi, digamos, unha maravilla poder facer por estar en contacto precisamente con esas persoas e poder aprender tanto delas. Non? Porque deso logo falaremos, pero imagino que, claro, que tamén che deu a oportunidade de acceder a un fondo, entendo, bibliográfico, bueno, o que libros, documentos ou incluso mesmo testemunhos, non? Enorme. Sí, aí o valor principal foron os testemuños, non? De quen coñeceu a Reboiras, de quen partillou pois desde o que é a vida persoal, non? En Imo, cando era un neno, en Teis, os primeiros adentrarse no que é pois, o asociacionismo cultural, primeiros movimentos a nivel social, e que pois, tamén pasou as últimas horas con el, facendo traballo político clandestino, obviamente, naquela altura, quen sufriu tamén cadea, exilio e unha enorme represión. Todos eles tamén, sí, todos eles tamén, ou moitos deles, pois conservaban documentos ou fotografías, non, que unha das maiores lástimas, porque evidentemente pois estaban na clandestinidade e as fotografías pois había que evitalas, non? Pero sí, pois a través do que logo foi a defensa de outras persoas que de seguro despois falaremos, non? Que estiveron na cadea,
a defensa que leveu Nemesio Barxa, por exemplo, pois puiden ver pois, o que a autopsia, o documento, dicir, os documentos que había, os que puido hacer a defensa, non? Tanto, pois, a versión policial como logo as distintas versións que desmontaban que aquilo fora un intercambio de tiros, non? Que non foi así. E un pouco como, bueno, eso, sae a luz xa, non, este documental, se non me equivoco, aparte, houbera un crowdfunding, non? Estou falando en memoria, si que houbera un crowdfunding. Un pouco como, quero dicir, non sei se superou as expectativas ou, bueno, ti realmente xa contabas con que era un tema que iba a ter apoio social, non? Pois superou as expectativas en moi pouco tempo, ademais, iso sí que foi, bueno, pois a primeira forma de poder ver de que había interese, non? En que se fixese un documental sobre Moncho Reboiras. E foi posible grazas a ese crowdfunding, máis de 400 persoas que entre todos xuntamos pois 20.000 euros, que foi o que pois permitiu empezar a facer o proxecto, mas tamén a axuda da Deputación, da Área de Cultura da Deputación da Coruña, que tamén axudou para facer economicamente viável este proxecto, non? Porque a idea, evidentemente, pois era facer un documental con poucos recursos, de batalla, máis de calidade fílmica, de calidade argumental, ten secuencias de ficción, entón había que recrear históricamente, contarmos con actrices e con actores para a recreación histórica, e entón non había, claro, necesitábamos esa solidaridade da xente para, con ese Claro. crowdfunding, poder facer fronte aos gastos que implicaba facer este documental. E realmente, quer dicir, como foi a acollida unha vez que xa se comeza a proxectar? Un poquinho eso, pois ao longo desas presentacións, nalgunhas tamén nas que participabades, non, con un coloquio, quero dicir, como foi, agora visto un pouco pois coa perspectiva, non, a acollida que tivo? Pois a máis emocionante, desde logo, foi a primeira preestrea, que foi o 9 de agosto, en Imo, no lugar natal de Moncho Reboiras. Ali estaba a familia, ali estaban compañeiros, compañeiras de militancia de Reboiras, veciños de Dodro, as persoas que participaron. Lembro que tamén estiveran as tanxugueiras que nos agasallaron ese tema final do filme. E foi unha... Bueno, foi a primeira vez que o vi a xente que non era do equipo do documentario, polo tanto, moitos nervios, porque nós xa o víramos, a nós nos gustaba como fora a realización final, a montaxe, e toda a postproducción e o tratamento que tivo final, mas nunca sabes como vai reaccionar o público. E a verdade foi un recibimento moi cariñoso, gustou moito, as críticas foron boas, e 3 días despois, o 12 de agosto, en Ferrol, con toda a significación que ten esa data, proxectouse por primeira vez no cinema, nos dúplex, acabaronse as entradas moi rápido, pensábamos que era pola data, mas continuou proxectándose en Ferrol, en Dupes, en Numax, en Compostela, que sin estas dúas salas e a aposta que fixeron e como acolleron este filme, pois non pasaría o de despois, que eles empezaron a proxectalo, daquelas, pois programábase máis días, porque se agotaban as entradas, e iso pois axudounos a que tamén se proxectase en salas de cinema das outras cidades da Galiza, de vilas, e logo pois o que son cineclubes, asociacións, pois tamén quixeron proxectalo, facendo coloquios os que íamos o equipo do documentario, e tamén pois se puido proxectar en Madrid, en Barcelona, en Euskal Herria, superou calquer tipo de idea que podíamos ter o
o inicio, non? Moitas veces, sempre digo que nos poñemos límites e eu creo que iso vai tamén relacionado, non, a historia do noso país, pois adoitamos poñernos moitos límites ou non ter confianza en nós mesmos, que é unha cousa que dicimos, non? De que Galiza como país, como pobo, ten que ter confianza en si mesmo, e eu creo que as galegas e os galegos moitas veces pecamos diso, de non ter esa confianza ou pensar que o que facemos pois non vai ter, non vai interesar, porque sempre poñemos ou adoitamos poñer eses límites e a realidade amosa que non, que a memoria a figura de Reboiras, a súa memoria, pois tiña un gran interese, sobre todo, tanto en persoas que coñecían a historia, que coñecían o máis ou menos, como de xente que absolutamente descoñecía e o que lle sorprendía era que houvese un documental en galego en salas de cinema convencionais. Houbo casos desos tamén. E que saían, incluso lembro en Vigo que saía xente dicía que eu son de Teis, vivín en Teis e non coñecía esta historia bueno, saían pois, contentos de coñecer a historia recente do seu pobo, non? E tivo boa acollida tamén, non? Nesa exposición nesas exposicións, digamos, que fixestes fora de Galiza, non? Quero dicir, tamén aí hubo interese. Supoño que, claro, non tantos días como aquí, non? Pero quero dicir que as que hubo que tamén tiveron moi boa acollida. Sí, tanto de galegos en Madrid, en Barcelona, en Euskadi, non? Como de militantes tamén antifranquistas que estiveran na cadea, non? Como foran, pois xente que fora do FRAP no seu momento, que foran perseguidos, pois en Madrid acolleron o filme con moito entusiasmo. Aínda que tiña pregunta para o final, vamos metela xa tamén, e é, a día de hoxe, pois unha persoa que non a puidera ver, por motivo que fose, no seu momento, onde podería vela? Pois agora mesmo está na plataforma Filmin, pode vela quen se rexistre ou tamén pode, digamos, unha forma de alugala, non? Por uns días. Entón, el Filmin está dispoñível para vela en galego, subtitulada ademais a distintos idiomas, catalán, castelán, vasco, inglés. Entón, esa era a idea, non? Que tamén trascendese fora de Galiza a figura de Reboiras a través desta contribución do audiovisual. Me deixan aquí por privado en Instagram unha pregunta e é se en principio agora xa o xeito de vela no presente e no futuro será Filmin ou nalgún momento hai posibilidade de que volva a algunha sala ou nalgún sitio que se proxecte. Pois, en Filmin continuará e logo o filme está dispoñível para quen quixer organizar unha proxección, con coloquios, en coloquio, como quixesen, pois está dispoñível, non teñen máis que contactar connosco. De feito, estivo hai pouquiño en Guitiriz, coa Asociación Xermolos, hai tamén recentemente en Ribadavia, é dicir, está dispoñível para quen queira proxectar. E entrando tamén, porque claro, todo este traballo, pois tamén alén do que xa ti coñecías previamente, supoño que todo este traballo da hora de preparar un filme, non? Axudouche pois a poder coñecer moito máis o que é a figura de Moncho Reboiras, non? Entón, para que nos estea a ver ou escoitar e non o coñeza, quen era Moncho Reboiras? Pois eu recollo a descripción que facían as persoas que máis o coñeceron e que é un galego, un rapaz nado en Imo, que moi novo tivo que emigrar coa súa familia ao barrio de Teis, de Vigo, que ali sufriu xa no finais dos 60 discriminación por falar en galego, que ali coñeceu máis o seu país, foi collendo conciencia nacional polo feito de ser unha persoa cos ollos abertos, non? O que lle rodea, e que foise involucrando nas actividades culturais, nas actividades para tentar prestixiar o galego, e de aí implicouse pois política, sindicalmente,
até os momentos máis extremos e máis duros, e o que sempre din del é o seu compañeirismo, a súa valentía, a súa entrega e esa camaradería e coidar dos demais como digamos, pois, se foi nas propias horas antes do seu asasinato, non? Como para pôr a salvo os seus compañeiros tamén, pois, a valentía del de tentar levar a policía por outros lugares e que os seus compañeiros puderan quedar a salvo. Porque tamén neste traballo que fixetes, non, un pouco como, digamos, como era el de novo, non sei un pouco o que chegaba pois tanto á familia como posteriormente os seus compañeiros e compañeiras de militancia, non? Pero especialmente de novo, como era el, como describían? Pois a familia en Imo, pois, por exemplo, a súa curmá, Lita, fala del de que era unha persoa pois noble, de bons sentimentos, o seu irmán di o mesmo, con moito interese polo que lle rodeaba, mm, moi preocupado polas injustizas, e unha persoa inquieta, que con ganas de coñecer. Porque el, ademais, o que comentabas ti, non? Foi de que nesa época houbo moitísima xente así, xente que, digamos, marchou do rural para buscar un futuro na cidade e precisamente Teix foi un lugar que acolleu a moitísimas persoas así, non? E que é curioso que comentas ti e é así, non? Que a día de hoxe, pois, posiblemente, moita xente pois, que vive en Vigo e tamén especialmente en Teix non coñeza eh, desta figura, non? Pero retomando un pouco, digamos que claro, porque algo que chama moita atención, non? É que el faleceu moi novo. Bueno, faleceu non, asasinaron moi novo. Non sei se me equivoco, 25 anos creo que eran. Entón, pero sin embargo, quero dicir, xa no propio documental falan del, non? Como que tiña un papel, un peso político, digamos, a nivel organizativo moi grande. Digamos que era por dicirlo de algún xeito, xa era un líder de algún xeito, non? Sí, el involucrouse pronto, pois, no que é tamén, por exemplo, o círculo do pai Seixas, non? Que era un xesuíta bueno, pois viña dos movementos da teoría da liberación, que había da teoloxía da liberación que había en América Latina, que apostaba polo galego, foi das primeiras misas que se daban en galego. Pasa que polo que comentan, non? As propias persoas que coñeceron aquilo, como que el quería máis, non? Quería ir máis alá, Claro. e entón pois, desde a implicación na agrupación cultural de Vigo, el tamén estuda no que hoxe Peritos, traballa tamén nos Astaleiros, involúcrase na Unión do Pobo Galego e a través desa política de frontes pola que aposta este partido, o UPG, pois empeza a liderar polas súas dotes e pola súa capacidade organizativa, pois todo que é a fronte sindical, a fronte cultural, a fronte política, até que, bueno, pues ten que pasar a clandestinidade e entón iso non lle permite ter esa figura esa posición de liderado pois no que é un centro de traballo, etcétera. Sí, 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 sí. E non sei se tú detectaches, digamos, unha visión distinta entre a que tiña, digamos, a xente que militou con el, que tratou con el en persoa, non? Respecto, pois, igual, o que nos chegou hoxe ou a imaxe que temos as persoas, pois, que xa o coñecimos, non? Digamos, polas historias. Sí, a imaxe para min non é que sexa moi distinta, pero nas persoas que o coñeceron conservan a memoria humana de Reboiras. Mm. E ás veces o que nos chegou é digamos, o símbolo. Non, a empezar polo seu rostro. Para min, cando eu vía pois, os murais de Reboiras en Teis,
Para min Reboiras pois sempre tiña ese bigote Sí, longo, e a perruca, ese flequillo, sí, e para min esa era a idea de Reboiras, non? Até que o seu irmán, Manuel Reboiras, dixo, bueno, se vais facer un documental, por favor, difundid a imaxe real de, non? real. Que é a que utilizamos no cartel que está aquí Sí, atrás, de cando ele era do seu rostro normal, o outro un rostro alterado, desfigurado para a clandestinidade, para poder ir pola clandestinidade. rúa, poder ir a algunha reunión ou facer algún traballo na rúa político e que non fose apresado, non? E o que trascendeu foi, digamos, esa faciana del. Entón, por iso creo que moitas veces os símbolos deshumanizan e precisamente o valor de Reboiras é a súa calidade humana. Entón, neste documental, despois de falar coas persoas, digamos, a miña principal preocupación era que a idea que se transmitise de Reboiras fose unha idea humana. O valor humano, a calidade humana, a calidade de Reboiras, porque cando non ten esa calidade humana, ten logo é capaz de pôr en práctica unha ideoloxía, e cando as ideas pasan aos feitos, e cando pois, alguén ten ese compañerismo, esa calidade humana, esa sensibilidade para poder levar o que é unha ideoloxía liberadora a uns feitos e até as consecuencias que sexan necesarias. E que non che preguntei antes un pouco como foi a acollida na familia, porque claro, imagino que na actualidade, non, bueno, no momento no que saiu o filme, claro, familiares directos que trataran con el, imagino que xa non quedaban tantos salendo o irmán, etcétera, non? Sí, de feito a súa nai xenerosa non a puidemos entrevistar, faleceu un tempiño antes de iniciarmos coas grabacións. Foi fundamental no documental a implicación de Manuel Reboiras, do irmán de Sí, Moncho, porque el foi que nos deu, pois, desde as fotografías que moitas delas ainda non viran a luz. No documental saen todas as fotografías precisamente sí. para porlle o rostro de verdade e ver bueno, pues a evolución tamén de Moncho. E foi tamén que nos levou a poder entrevistar outra xente que nos contou os detalles máis achegados a él, e tamén a súa curmalita en Imo. Estas foron as dúas persoas da familia coas que Sí. contamos, non? Eh, Que sae ademais no documental, a curmá, se non me esquezo, non? sí, A trabuco, sí, sí. sí. Tamén sae, digamos, o que digamos a nova xeración da familia Reboiras, non? Álex, Sí, de sí, Imo, sí. que pois debe estar nos 30 anos, un poquinho máis, e como el tamén, bueno, pois colle ese legado da familia, non? É unha persoa tamén moi implicada socialmente, políticamente. E tamén un pouco para contextualizar, non, todo o que é a figura de Reboiras, claro, creo que é importante tocar un pouco como era, non, a Galiza que lle tocou vivir a Reboiras, e por que deu este paso, non, a nivel, bueno, político. Pois é unha Galiza onde o que acontecía era pois a inauguración de encoros, digamos, onde había terras fértiles, terras de labranza, unha Galiza con asteleiros, con industria pero sen dereitos laborais, a Galiza das folgas do 72, en Ferrol e en Vigo, na que asesinan a Amador e a Daniel en Ferrol en marzo. Moitas veces se nos fala, non, do tardofranquismo como ese período xa a final da Sí, ditadura, dita blanda, aperturismo, tecnócratas, e realmente pois o que vemos é que Franco pois acabou as súas vidas como chegou ao poder, que foi matando a quen se lle opuña, vamos, atacando o galego e todo o que fose unha reivindicación de país, non? Precisamente o que comentaba antes, non? Moncho vai de Imo
a Vigo no ano 70, a finais dos 60, e xa se mofan del, xa sofren as súas carnes o estigma por falar galego, non? E nun contexto, ademais, claro, de moitísima emigración tamén, non? Quero dicir que aínda xente, galegos e galegas seguían emigrando ao estranxeiro. Em, Tamén hai un pouco ese, digamos, é a contexto, non? A nivel da situación no país, pero non sei se ti tivestes oportunidade, pois, que che dixeran, bueno, por que Moncho Reboiras escolleu o nacionalismo, non? Tamén naquela altura, non? Pois, digamos que as forzas políticas na esquerda, non? Organizadas na esquerda, principalmente no PC, pois tamén tiñan presenza, non? En Vigo e noutros lugares do país. Non sei se tiveron a oportunidade pois, de contar por que escolleu o nacionalismo e, sobre todo, como era o nacionalismo naquela altura, non? Porque igual pues, a xente que nos está a escoitar pode dicir, bueno, pois algo semellante ao que hai hoxe, pero non era así realmente. Sí, as persoas coas que falei, e eu dicir, por todo o que fun recollendo, creo que foi como un un cauce das augas normal, non? É dicir, Sí, pois un se implica, un ten ese sentimento de que carai, pois falo galego, son de aquí, e algo non cadra, non? E Galiza está negada e hai unha ditadura que quita todas as liberdades as que teñan que ver co que somos, non? Coas identidades de un e colectivas, pois tamén. Creo que esa contradición non? De ver a realidade, ver o que che rodea e ver que un poder que te está negando e que te está inoculando tamén unha negación, un auto-odio, fai pois que precisamente pois el se involucre nesas, digamos, grupo cultural que había alrededor do País Seixas, que promoveu o galego. Logo tamén pois as actividades culturais a través da Agrupación Cultural de Vigo. Comentárame tamén que si estaba nun cineclube tamén, a la Enteis, e todo iso, pois, ao final leva a, digamos, tamén bueno, a organizarse políticamente, clandestinamente, evidentemente, non? Porque a UPG, claro. pois, que nace no 64, naquela altura xa, a finais dos 60, segue sendo unha formación clandestina, non hai sindicatos, máis ao lado do vertical da ditadura, e estas contradicións, sobre todo, pois, ter un pai que se ten que embarcar, que é mariñeiro, esas dificultades tamén económicas na familia, pois, fan que teña unha conciencia de clase obreira. E eso, un pouco como estaba, digamos eso, organizado o nacionalismo naquela altura, porque, claro, eu sí que eu teño visto, non, por outras publicacións, e que ás veces hai, pois, ou pénsase, non, de que, bueno, pois naquel momento entrar no nacionalismo pois é como entrar hoxe ou que existían as mesmas estruturas que había hoxe, pero realmente o que lle tocou a Reboiras foi, digamos, bueno, a Reboiras e toda a xente que estaba con el, comezar casi dese cero despois do golpe do 36, non? Sí, iso describe o Ferrín no documental, non? Que di que hai unha posta de renovación xeracional, non? No que é a UPG, de pasar do que é a esa política de frontes a facer as organizacións de masas do nacionalismo galego Sí, para derrubar a ditadura. Entón, aí, claro, aí hai unha xeración perdida polo exilio, polo asesinato, que é a do 36, a do nacionalismo do Partido Galeguista, que é ou teñen que marchar ou son asasinados aquí ou sufren un exilio interior. Hai unha xeración que con Bautista Álvarez, con Ferrín, a través co que lle denomina, non? O grupo Brais Pinto, sí, que dá orixe a UPG e que logo, pois, isto, finais dos 60, dan unha aposta nestes novos chamados a ser dirixentes, non? Que sería, pois, desde Moncho Reboiras, a Francisco Rodríguez, Elvira Souto, Margarita Ledo, que, digamos, toman
collen as rendas do que é a acción política, non? E póñense a fronte en todas as frontes, nunca mellor dito. Sí. Pero claro, non hai eses... Moitas veces, incluso eu nas entrevistas dicía, bueno, pero onde se tomou esta decisión? Claro, daquelas, pois o que hoxe pode ser o Comité Central, non, da UPG ou o Consello Nacional dun partido non se reunían evidentemente nunha sede, non, pero reuníanse en pisos, as agochadas, con chamadas de seguridade, Claro. e entre pouca xente, porque senón acabarían apresados todos, non? Logo, bueno, dáse tamén todo isto no medio das protestas obreiras que estamos comentando, e hai unha decantación tamén do que ven sendo enlazando un pouco que me preguntabas un pouco antes, non? De por que do nacionalismo, cando realmente o que estaba forte nos 60 e comezou os 70 na Galiza era o PC e as comisións obreiras. Precisamente aí, en Vigo, xa cando se dá unha división, digamos, entre o que é dentro do PC, das xuventudes do PC e das comisións obreiras, que dá bueno, como resume Xesús Chaves, dá lugar ao que é a organización obreira, que é digamos, contra a política pactista que promovía pois, o Partido Comunista e as comisións obreiras, apostando que a organización obreira por unhas folgas de unha acción sindical de confrontación, unhas folgas de acción directa, e parte importante desa organización obreira pois tende finalmente cara ao nacionalismo, moitos deses cadros, como o propio Chaves, pois integran a UPG tamén, mediando Moncho Reboiras, digamos, era o enlace entre eles e a UPG, non? Falaba Chaves pois, que foi quen lles deu os aparatos para escribir, que daquelas chamaban as vietnamitas, para que a organización obreira pois, fixera os seus panfletos e fixesen pois, as duras folgas que houve aquí, que foron moi duramente reprimidas pola policía da ditadura. Porque digamos que el, claro, hoxe tamén se falamos o que é do movemento sindical nacionalista, non? Pero daquelas estaba todo por construírse, non? Pero el tamén, quero dicir, tivo un papel moi importante, non? Nesa, digamos, en dar eses primeiros chanzos, non? Para o que logo sería o futuro do sindicalismo nacionalista, non? Sí, a través dese labor de dotación de recursos a quen estaban nas fábricas para poder facer as movilizacións, para poder facer esa concienciación, organizando pois, o que era esa fronte obreira que logo daría lugar ao Sindicato Obreiro Galego, que é a actual Confederación Intersindical Galega, e que, bon, pois, ao final é a primeira central sindical da Galiza, que naceu pois precisamente nesas duras batallas dos anos 70, con moi pouca xente, pero cunhas cuestións moi claras de un sindicalismo galego e de confrontación coa ditadura, sen pacto. Claro. E tamén hai un tema moi interesante, non? Que ten xerado, bueno, digamos, controversia non, pero sí que o teñen usado dende outros sectores, non? Como para intentar desacreditar a figura de Moncho Reboiras e incluso botalo fora do que serían as vítimas, non? Da represión franquista, non? Que todo o seu papel na chamada fronte armada naquela altura, non? Un pouco, que nos podes contar disto? Que che contaban, pois, tamén na recollida de información para o documental? Sí, eso que apuntabas segue a pasar. Acaban de... foi en marzo, febreiro, inauguraron un monumento ás vítimas de toda a ditadura desde o 36 até o 75 en Ferrol, auspiciado a cabo polo asociacionismo da memoria, e o Concello, que goberna o Partido Popular, quería vetar que a familia Reboiras falase nese acto porque Reboiras é unha persoa complicada, difícil, non dicía. Hicieron unha cuestión, ao final tiveron que dar marcha atrás.
o goberno do PP, pero esa era a idea, unha idea que aínda prevalece, non? Cando foi unha persoa que foi asesinada a sangue frío, sen poderse defender, atrapado nun portal, tiroteado, ao que logo lle botaron bombas de fume, é dicir, unha crueldade terrible por parte do réxime, e que a día de hoxe pois haxa quen siga poñendo en dúbida, cando aparte conseguiuse o recoñecemento oficial de Moncho Reboiras como vítima da ditadura franquista, non? Unha cuestión na que Francisco Rodríguez, cando era deputado do BNG de Madrid, pois foi unha peza clave para conseguir isto, no goberno, cando aínda Zapatero era presidente do goberno español, se lle deu esta mención, este recoñecemento, esta reparación á familia. Entón, que aínda a día de hoxe haxa sectores políticos que sigan dicindo que Reboiras era un terrorista, que era propaganda franquista do momento, pois Sí. clama ao ceo. Porque sí que é certo, non, que naquela altura falábase da posibilidade de ter unha especie, non, de fronte armada, pero claro, entendendo no contexto do momento no que non había posibilidade de exercer a túa liberdade de expresión ou de organizarte políticamente, non, de xeito legal, que creo que é algo que tamén hai que contextualizar, non? Sí, isto explica distintas persoas, principalmente Xosé González no documental, como, claro, daquela pois ían comprar un paquete de folios que fose unha cantidade elevada, ou de sprays ou de tinta, e había que pedían o DNI. Se logo aparecía panfletos por algún sitio ou Sí. pintadas, pois xa sabían quen era, non? E non se podían expoñer a iso. Entón, nese momento, pois é cando fan as primeiras incautacións, pois, en reitorías, pois, de máquinas para escribir, e así. Logo, iso se lles queda, como relatan, se lles queda curto, porque hai que manter a xente na clandestinidade, non? Cada vez máis xente nas fábricas, pois ten que marchar ou ao exilio, ten que, si poden, ou se non, aquí dentro da Galiza, pois estar escondidas, porque pois nun reparto, pois son advertidos ou pillados, escapan, conseguen refuxarse, pero saben quen son. Entón, hai que ter, tamén teñen unha estrutura, pois xa non vale facer un reparto de 100 panfletos a sair dunha fábrica si quería montar organizacións de masas sindical, labrega, estudantil, polo tanto, pois sí, se articulan baixo esta idea de poder ter máis recursos, pois o que é un grupo armado, e aí pois xa fan o que lle chaman incautación, non? Pois nalgúna sede bancaria, cuestións deste estilo para ter recursos económicos e poder facer ese material de distribución de pois político. Sí, sí. E indo xa ao día dos feitos, non? O 12 de agosto de 1975, Moncho Reboiras é asasinado en Ferrol. Un pouco, digamos, que che contou pois a xente que estivo con el ese día, non? E que ademais podemos ver neste filme no que traballaches ti, non? Digamos eso, que contaba a xente que estaba con el, non? E un pouco como o réxime franquista enfrontou estes feitos nas primeiras semanas, non? Sí, pois aí a policía entérase a través de torturas a xente a xente que colle, pois enténdese ou, bueno, que puideron saber onde estaba Reboiras, non? Que era no piso de Ferrol, xunto a Elvira Souto e Eloi Ríos. Porque ian facer ian preparar un reparto de propaganda para os asteleiros e as fábricas da contorna. O piso rodeado, din que por máis de 300 policías, entón,
ven como poder escapar. Elvira e Lois tentan con moito esforzo, suben até, o sea, van polo patio interior, suben, gabean pola parede ata meterse na ventá dunha veciña a que logo a policía lle vai, lle peta na porta, pero unha veciña lle di esa muller xorda, non lles vai escoitar, bueno, casualidade pola que a deixan, non entra nesa casa, non? Reboiras intenta fuxir por outra vía, incluso chamar a atención da policía, consegue subir unha vía unha tubería, acceder aos tellados, vai polos tellados, ten a mala sorte de que se lle abre unha ventá que había nun tellado, entón cae na habitación onde está un matrimonio, berran moito, a policía entón xa vai cara lá, consegue sair á rúa, din que posiblemente aí xa estivese ferido da rotura da ventá, de caer por esa ventá e cos cristais, refúxase, disparando na rúa, non se sabe se a mellor aí algún disparo xa o alcanza, entra nun portal e aí xa, pois, unha das posibilidades é de que xa morra desangrado e finalmente todo ese tiroteo que hai, que a porta, pois, como dicía Elvira Souto, parecía un coador o día seguinte, non? Posiblemente xa morrera desangrado dos 3 tiros que tiña, e que os 3 tiros que tiña nas costas, que viu a familia o día seguinte, pois xa foran o mellor na fuxida, non? Sí. Pero vamos, logo tiran gases lacrimóxenos, de todo para asegurarse que estivese morto. Hai quen di que tiña unha pistola para que el tiña, pois, para defenderse se era atacado pola ditadura, e hai quen di que non tiña. O que sí está claro, como se certificou despois, é que desa pistola non saiu un só tiro. Non houve disparos desta pistola de Reboiras. Polo tanto, esa teoría dos medios de comunicación, que é todo repetindo prácticamente a mesma nota, non? De que houve un intercambio de tiros, entón justificando así que a policía pois o disparase, é falso, non? Mataron polas costas mentres fuxía ou, en todo caso, mentres estaba resguardado nun portal. Entón é un asasinato a sangue frío, non é ningún intercambio de disparos. Porque, claro, o franquismo vendeuno non como un intercambio de disparos, no que entendo non que a policía tivo que defenderse frente a un terrorista, e ese foi o relato que foi construindo, non? E que entendo que aí quen tivo un papel fundamental foi Nemesio Barça. Sí, Nemesio accede á causa posteriormente, cando fai a defensa de varios presos da UPG, de 4 presos, non? De Brañas, de Lito, de Marisa Vázquez e de Manuel de Remesar, que até o ano 77 non saen da cadea. E ele é aí onde accede a toda esta documentación, que lle foi difícil tamén acceder a ela. E tamén, eso, como repercutiu, non, no nacionalismo este suceso, non? Porque é certo que tivo un efecto inmediato, entendo, non? Pois tanto a nivel de estruturas, eso, clandestinidade, represión, torturas, etcétera. Non quero dicir que isto non finalizou co asasinato de Moncho Reboiras. Sí, a través digamos, a través após o asasinato de Reboiras, aí tínguese un manto de represión, de cadea sobre a Unión do Pobo Galego, non? Estas 4 persoas que comentei antes son apresadas, non son os últimos en sair, até o ano 77 non saen, case 3 anos de cadea. Son tamén apresados, pois, dirixentes e non dirixentes, é dicir, desde pois Xosé González ou até, bueno, Lois Dieguez foi unha das persoas máis torturadas. Foi Marisol Juárez con 16 anos, pásase meses na cadea desde
un par de días despois do asesinato de Moncho Reboiras até despois da morte de Franco, con 16 anos, por ser da Organización Estudantil Nacionalista, non? Entón, hai a xente que consegue escapar, que consegue atravesar o Miño e refuxarse en Portugal. Aí está Margarita Ledo, aí está Elvira Souto, que a conseguen consiguen que escape, non? De Ferrol, van a buscar e consiguen levala fora, e finalmente vai a Porto, Xosé Moa, son moitos que están en Porto, son moitos que están na cadea na Galiza, poucos como Ignacio, como Iñaki Ignacio, que consegue pasar desapercibido, escondido, e eso, pues, tortura e represión que se prolonga durante tempo. E que ademais, bueno, logo non foi niso, pero puido tranquilamente, quero dicir, ter desarticulado todo o que era a UPG na altura, non? Pero que finalmente, pese a todo isto, conseguiu resistir, non? Sí, os informes policiais pois gabábanse, non, de que quedaba desarticulado. Eles pensaban que xa tiñan todo capturado, pero realmente estaba moi ben organizado porque, digamos, o que cae, as identidades que conseguen averiguar, digamos, en unha parte do grupo, estes 4 apresados, dicir, unha parte da organización política, sindical, tamén armada, pero non, por exemplo, outras persoas que estaban xeográficamente noutras localizacións. Non? O caso de Claro. Xosé Manuel Pavón, do cal non conseguiron saber quen era. E o caso de Iñaki tamén, que tampouco souberon quen era. E que ademais, non sei se tiveches a oportunidade neste recollida de información, quero dicir, quedan a día de hoxe copias, eso, pois eses informes policiais nos que se fala de todo isto, quero dicir, conseguíronse copias ou non? Sí, eu accedín a elas pois a través dos documentos pois que neste caso tiña Nemesio, a través Sí. de toda esa defensa que pudiera facer, que ten o irmán. E tamén, bueno, para entrar xa no final, non? Quero dicir, quen militou con el naquela altura, claro, xa son bastantes anos naquel momento, pois o nacionalismo estaba comezando a reorganizarse, digamos, non? Un pouco, realmente ben, ou non sei se tiveron a oportunidade de trasladarte de que todo o que os pasos dados iniciados naquel momento, non? Pois que tiveron os seus froitos nos anos despois, nas décadas despois, non? Ou que, digamos, que o papel de Moncho Reboiras algún xeito bueno, continuou, non? Aínda que el non seguise presente físicamente, pero sí que os pasos que foi dando, pois que tiveron percorrido nos anos posteriores. Digamos que a maioría das persoas veno así, non? E eu creo que é así, porque si o país estaba mal, prácticamente pois o borde da desaparición, despois de tantos anos de anulación da identidade galega, do povo galego, pois, digamos, esa xeración de nacionalistas dos anos 70 que entenderon que había que pasar a acción e que había que organizar o povo en todas as súas en todos os seus espazos e que deron pois ata a vida no caso de Reboiras por iso pois é encomiável. Primeiro porque pola valentía que atesouran, pola intelixencia, porque souberon dar as claves e falarlle ao povo de ti a ti, cos seus problemas, sin, digamos, ideoloxismos nin tutelaxes, senón que era xente do povo e que quería organizar o povo para ter unha vida mellor e plena e en liberdade, non? E eu creo que esas foron as claves. O que é o nacionalismo popular e que foi capaz de permear entre as maiorías sociais. Sobre todo a través do momento sindical e do momento cultural, porque naquele momento, ademais,
digamos, era a forma de poder facer actividade política un pouco baixo o auspicio de agrupacións culturais, non? Poderse Claro. dirixir a xente sin ter que estar as agochadas e sen luz. Entón, a día de hoxe, pois, sobemos é dicir, que a videza que ten o sindicalismo galego, como é a CIGA, ou o movimento cultural prácticamente existente en todas as comarcas do país, e que dinamizan a lingua, que dinamizan a cultura, que na maioría dos casos suplen o que non fan pois institucións a hora de apostar pois, ou desde o audiovisual ou a música ou moitas outras aspectos da nosa vida, pois xorde de aí, non? Ese xermolo que puxou esta xeración nos anos 70 é o que a día de hoxe pois é o amplo abano do asociacionismo que ten Galicia e que iso é o que mantén vivo o país. E foi por eles e grazas a eles, non? Que incluso hoxe pois nós estamos aquí, que temos prensa escrita en galego, que temos cinema en galego, que temos música en galego e que triunfa tanto en Galiza como fora da Galiza, a pesar de que moitas veces as institucións non o apoian, pero sí hai ese movimento popular, ese movimento nacional popular que o impulsa e o promove e que é moito máis importante, quizáis, que das institucións, con todo o necesario que sería que elas apostasen tamén polo que se fai aquí, pola xente de aquí. Claro. E supoño tamén que neste traballo no documental, non, imagino que, bueno, o que vimos é unha parte, pero imagino que tes moito que, bueno, que por circunstancias diversas non puido entrar nel, pero imagino que, claro, que quedou moito fora, non? Sí, a empezar porque son 22 persoas entrevistadas, unha media de 1 hora de grabación de cada unha delas, pois xa Claro. temos 22 horas mínimo de bueno, eu creo que xa é documentos importantísimos, non? Para entender o país e comprender moitas cousas que non están contadas. E iso é un tesoro, non? E ademais, bueno, pois desde que se estreou o filme, pois faleceron persoas como Darío Xoncabana ou Lito, cuxo, bueno, pois contributo foi fundamental e eu creo que hai que a xente que goste do audiovisual, que queira facer audiovisual, que temos un inmenso deber tamén de recollermos pois todo o que é a nosa historia, podela divulgar. Pois nada máis, pola miña parte, ahora xusto acabamos de cumprir a hora de conversa un poquiño menos, 55 minutos, nada, agradecerte pois que estiveras hoxe nestas conversas de Orgullo Galego, porque sí que nos interesaba pois tocar o que é a figura de Moncho Reboires, e creo que iso tamén, digamos, nunha rede facémolo mediante as redes sociais, internet, e creo que eso vai ligado a este novo xeito tamén pois de divulgalo, que é precisamente o filme, non? De Moncho Reboiras, para benizar tamén, porque eu, bueno, puiden disfrutar no seu momento, e a verdade é que é unha pasada, dan as grazas por aquí tamén, e nada, darse as grazas e como digo, parabéns polo traballo. Pois moitas grazas e longa vida ao Orgullo Galego, que siga facendo ese traballo tan necesario de divulgar o que se fai en Galiza e o que vivimos aquí. Moitas grazas. Pois nada, graciñas, deixámoste marchar xa, graciñas. Unha aperta, Chao, ata logo. chao, unha aperta, chao, chao. Chao. Bueno, a verdade é que é un tema moi interesante que dá para falar moito, pero eu creo que queda ben sintetizado, non? Nesta oriña, pois para que poidades escoitar nestes vindeiros días, a xente que non puidestes entrar o comezo, non? Sabedes que mañá xa estará subido en iVoox, YouTube e Spotify. E nada máis, darvos as grazas por estar aí. En principio pararemos estas conversas até que remate o verán, posiblemente igual a comezos de setembro fagamos unha e logo xa a partir de finais de setembro xa comecemos outra vez con regularidade. Temos aí moitos temas que vamos tocar. É moi probable tamén que estas conversas agora intercalemos un pouco e fagamos unha parte grabadas
fora de directo xa subamos directamente ás plataformas. E nada, animarvos pois a seguirnos polas redes sociais, a visitar a web orgullogalego.gal e a ver todo o contido que vamos subindo. E nada máis. Deixámoslo xa hoxe por aquí. Graciñas por todo, seguimos en contacto e moi boa noite. Chao.